O Grove está de loito pola morte de José Rei Domínguez, un bateeiro de 75 anos. Faleceu esta mañá logo do afundimento da embarcación Hermanos Rei. Os outros dous tripulantes, a súa filla e patroa, e o seu xenro foron rescatados con vida. O barco foi a pique contra as 8:30 desta mañá cando volvían cara a Porto Meloxo. Logo de cargar mexillón, estaban a manipular esa carga co guindastre, o que provocou que emborcara. Foron a quitar mexillón como todos os días, tiñan unha tolva ao costado, tiñan dous palés cargados, iban salir da batea. Ao salir da batea tiñan cargado o cesto coa grúa e giraron, e ao girar e arrancar ao mesmo sentido, ao girar a grúa polo costado, volcou o barco, porque iso volca de golpe, volcou e caíron todos ao mar. O home, que non sabía nadar, quedou atrapado no interior da embarcación. Foi rescatado por un mariñeiro e mergullador da zona. A filla e o xenro, pola súa banda, estaban a salvo en riba dunha lancha. O xenro e a mala filla foron capaces de nadar, pero non sabía nadar. Entón, co golpe e máis co susto, afogou. E cando ven o barco a recollelo, xa estaba afogado. E recolleron a todos, e colleron ele tamén meteron no barco e tuxeron para aquí. Pero ele afogou, ele morreu xa. E o xenro e a mala filla non morreron, quedaron a flota e rescatounos o barco ese. O corpo foi trasladado ao peirao de Meloxo pola embarcación Nuevo Moldes, mentres que os dous sobreviventes chegaron a terra no Polaris. Foron trasladados ao Centro de Saúde do Grove para unha revisión, pero atopábanse en bo estado físico. José Rei era moi coñecido no Grove porque levaba toda a vida traballando no sector bateiro. Fora tamén directivo da cooperativa Amegrove. Estaba parcialmente xubilado. Este compañeiro meu estaba medio jubilado, podía ir a batea, mas podía cobrar media paja. Ademais dos barcos bateiros da zona, que foron os primeiros en axudar, no rescate interveu Salvamento Marítimo apoiado polo Servizo de Gardacostas de Galicia, a Garda Civil, Policía Local e Emerxencias do Grove. O subdelegado do Goberno en Pontevedra trasladaba esta mañá o seu pesar pola traxedia, reivindicando ao mesmo tempo a rápida resposta dos medios que interviron. Quero señalalo especialmente porque, ante esos discursos de estados fallidos, discursos interesados sempre, na miña opinión, falsos, pois convén, sinalar o esforzo dentro do Estado, dentro do ámbito público, na loita contra calquera tipo de accidente ou de desgracia, non? E tamén mostras de pesar dende o Concello do Grove. Unha das peores noticias coas cales nos podíamos levantar, e non queda outra que lamentalo, que darlle as condolencias á familia, unha aperta, trasladarlle todo o noso apoio. Ás veces parece que hai cousas que son incomprensibles. Na zona do naufraxio tamén se instalaron barreiras anticontaminación, en tanto non se retira o barco dunha zona que ten uns 15 metros de profundidade.